Empieza que caigas. Hola, ahora. Vai así a medias. Boas noites, benvidos á última charla, a última edición de Estéticos no Paz Compostela. Con isto pechamos esta tempada e nos tomamos uns meses de descanso. De feito, bueno, somos pouquiños. De feito, estivemos a programar novas charlas para traer temas interesantes relacionados co esteticismo, coa ciencia, como desta tarde. Bueno, logo lle preguntas... Vale, sí. Como desta tarde. Esta tarde contamos con Salvador Bará, que é profesor de óptica da Universidade de Santiago e, ademais, é unha persoa que promove a astronomía afeccionada desde múltiples plataformas e iniciativas e que, ademais, ten un interese investigador e persoal na loita contra a contaminación luminosa, que é o que nos vai falar esta tarde. Estéticos no Paz, como ben sabedes, é unha iniciativa que facemos o último venres de cada mes, iniciativa dun grupo de persoas que contamos coa axuda do AIRAS, que nos acolle, con a axuda tamén de Círculo Estético e de ARP, a Sociedade para o Avance do Pensamento Crítico. Tamén coa Casa Comercial Costolla, que colaborar connosco. Nada máis, nos preguntamos esta tarde, bueno, si afecta a contaminación luminosa a nosa saúde. Moitas grazas, Manuel. Bueno, moitas grazas a todos. Para mí é un placer poder compartir con vosco un rato agora falando de contaminación lumínica ou de contaminación luminosa. Teño a voz un pouco tomada, así que espero chegar ao final sin que casque de todo. Bueno, chamo Salvador Bará, son físico, traballo en temas que teñen actualmente en temas que teñen que ver con contaminación luminosa e anteriormente estive traballando en temas que teñen que ver coa fisioloxía do sistema visual humano, basicamente coa fisioloxía da óptica do sistema visual humano, como formamos imaxes e como facemos o primer procesado delas. Traballamos tamén moito tempo aplicando técnicas de astronomía para axudar os oftalmólogos a ver mellor o fondo dos ollos e facer imaxen de alta resolución, aplicando xusto as técnicas que se utilizan en astronomía desde os observatorios que están en terra para compensar a turbulencia da atmosfera. Así que desde hai bastantes anos a miña actividade profesional, sendo físico, ten que ver co sistema visual, coas primeiras partes do sistema visual, coa óptica. Pero se un está relacionado con astronomía e un está relacionado coa óptica do sistema visual e con algunhas alteracións que pode ter, un está relacionado tamén co mundo da iluminación desde o punto de vista científico, investigar novas formas de xenerar luz máis eficientes e máis sostibles, inevitablemente un acaba metido no tema da contaminación luminosa. A luz é algo que de tan cotidiano xa nos pasa desapercibidos. A luz é como a saúde, a xente se acorda da luz cando se lle vai na casa, pero moi pouca xente reflexiona sobre que tipo de luz estamos utilizando, como estamos utilizando, e hoxe estamos vivindo unha revolución na forma que temos de iluminar. O mundo está cambiando un montón e está cambiando de unha forma que non está sendo suficientemente reflexionada. Quería contarvos un par de cousas en relación con iso e comentarvos despois, desde o meu punto de vista, onde temos os retos principais hoxe no que atinxe as relaciones entre a iluminación artificial e a saúde. Cando Manuel me comentaba a posibilidade de dar unha charla e pensamos que o tema saúde e contaminación luminosa podía ser interesante, eu aceptei rapidamente, aínda non sendo profesional de ciencias da saúde. Son doutor en física, non en medicina, polo tanto non podo darvos unha opinión autorizada sobre algúns aspectos de etioloxía ou de tratamento de determinadas patoloxías, pero sí que podo darvos unha visión de conxunto, ou sí que creo que podo darvos unha visión de conxunto de onde temos os retos hoxe. Porque a investigación que estamos facendo en temas de contaminación luminosa é fundamentalmente interdisciplinar e abarca desde enxeñeiros de iluminación, que son a xente que di como hai que iluminar as rúas, ata os profesionais clínicos e os biólogos e fisiólogos que están estudando que efectos ten eso sobre o noso
organismo. E indo ao final, teño que decirvos que temos elementos suficientes para pensar que a forma de iluminar e como nos relacionamos coa luz é un factor moi a ter en conta en termos de saúde pública. E ao mesmo tempo, teño que decirvos que temos inmensas lagoas de coñecimento sobre o tema. Inmensas lagoas de coñecimento sobre o tema. Polo que, ao meu xuízo, e empezo polo final, é importantísimo que se dediquen recursos hoxe en día, sobre todo no mundo das ciencias da saúde, a estudar as interrelacións entre iluminación e saúde. E desde o punto de vista de organizacións que promoven o pensamento racional e de organizacións escépticas, creo que é particularmente importante iso, porque cando se conxuga a posibilidade de efectos negativos para a saúde, que os hai, con unha ausencia de coñecimento sobre algunos aspectos fundamentais, eso abre un campo moi amplio a todo tipo de experiencias, tanto comerciais, industriais, como ideolóxicas ou de transmisión de mensaxes. Hoxe, no tema da iluminación, estamos, desde o punto de vista dos que traballamos en contaminación lumínica, nun momento apaixonante. Investigar en isto é absolutamente apaixonante, e ao mesmo tempo nun momento en que nos damos conta de que os cambios que estamos introducindo no noso medio cotidiano van máis rápido que a ciencia que podemos facer. E estamos vendo tamén como hai xente que dá solucións a problemas que non sabemos se existen. E, en cambio, non vemos soluciones a problemas que sí sabemos que existen. Me explico? Quería comentarvos, entón, en dúas partes isto. Se me estendo, cortademe. Cando vesas que quedan 5 minutos, faz clac e listo. Sin piedade, vale? Pois quería comentarvos en unha primeira parte en que consiste isto da contaminación luminosa e por que estamos cambiando, ou en que se nota que estamos cambiando moito o noso entorno de forma moi rápida, e nunha segunda parte entrarse no tema máis en concreto relacionado con saúde humana. Bueno, unha obviedade que non está mal dicir, e menos por parte dun físico que traballa en optoelectrónica e que ten moito que ver cos colectivos científicos que se dedican a fabricar mellores fontes de luz, é que a luz artificial é un dos inventos top 10 que temos da humanidade. Ten efectos negativos, hoxe o sabemos, pero ten un montón de efectos positivos. O problema que temos coa luz artificial é que os efectos negativos estivemos ignorándoos hasta agora, simplemente. Pero como invento, é un dos mellores inventos que fixo a humanidade. Deunos unha marxe de liberdade que hoxe só somos conscientes dela cando a luz se nos vai na casa, ou cando non podemos facer unha actividade en interior porque a iluminación non é suficiente. A historia da iluminación é unha historia apaixonante, non podemos entrar hoxe nela, pero é basicamente a historia da tecnoloxía e é basicamente a historia do coñecemento de moitos fenómenos físicos, e a evolución das tecnoloxías de iluminación se caracterizan por unha cousa que algúns evolucionistas chaman punto de equilibrio intermitente ou interrumpido. E é que en iluminación estamos durante moitos anos con unhas tecnoloxías moi uniformes e de repente en un plazo de 10 anos cambiamos radicalmente o panorama. Esos cambios están sendo cada vez máis frecuentes, pero non se entende nada dos problemas que hoxe temos en iluminación se non se entende que levábamos 50 anos iluminando de unha determinada forma. Desde as primeiras bombillas incandescentes, hai un século máis ou menos, ata os LEDs de hoxe, pasamos por un conxunto de tecnoloxías e o último cambio brusco fixose hai aproximadamente 50 anos, coa introducción das luces fluorescentes, das lámparas estas de baixo consumo que podes ter na casa, e coa introducción das lámparas de vapor de sodio, as laranxas que temos pola rúa. Desde ese momento ata hoxe, desde pouco despois da Segunda Guerra Mundial ata hoxe, cambiou moi pouco a forma de iluminar. E cambiaron moi pouco as fontes de luz. Foronse facendo mellores, pero pouco a pouco. E hoxe cos LED estamos vivindo unha revolución absoluta na concepción da iluminación e na forma na que se ilumina. Non sei se sabedes que o tema da iluminación pública, eléctrica, no Estado español e en Portugal, non me deu tempo de actualizar a diapo, comezou en Santiago de Compostela, en 1851. A primeira proba de uso de luz eléctrica para iluminar espazos públicos se celebrou ao lado daqui, no claustro do que hoxe é a Facultade de Historia. Estaba de rector Casares, o Casares do século XIX, e por primeira vez con un montón de baterías e un arco voltaico conseguiron xenerar luz coa que se podía, tal como describían as crónicas do tempo, leer unha carta a 30 pasos de distancia.
Esa foi a primeira vez que alguén pudo facer algo así pola noite, e as crónicas recollían que durante 2 horas luciu a brillante luz en presencia de varios profesores e un número crecido de alumnos e do pasmo xeral da poboación, tal como recollen as crónicas. A principios do século XX, 50 anos despois, unha pequena novela de Cotaredo Valledor, A chispa máxica, relataba de forma novelada xa este incidente, e nese relato o bibliotecario da universidade dixo unha frase que escoitaría de xa alguna vez, porque se utilizou para moitas cousas en Compostela desde hai uns anos, e a noite está barrida da terra. Era a impresión que lles dedo. E era a primeira vez na historia do mundo en que a noite se barría da terra. Non tiñas xa esa iluminación localizada, sino que podías iluminar grandes espazos. Bueno, para que os fagades tamén unha idea de que estamos falando, a produción mundial de luz ten a increíble cantidade de 134,7 petalúmenes por hora por ano. O petalumen por hora é unha unidade que abstrae, ten. Se podedes falar en términos de petalumen por hora, podedes entrar nunha reunión de enxeñeiros de iluminación e non notarían nada extraño. No momento me puxera a descararrara co petalumen, esa produción mundial de luz equivale a ter 15,4 gigabombillas, que ve. Iso ven sendo ter prácticamente entre 3 e 4 bombillas encendidas pola noite, en noite en medio mundo, por cada habitante do planeta, incluídos os recén nacidos. Todo canto habitante do planeta que se os poda imaginar ten asignada unha cantidade de 4 bombillas, das de 100 vatios, das de sempre, agora xa non hai vatios desos, agora son lúmenes, pois encendidas toda a noite. E unha cantidade de luz moi grande. Estamos consumindo por persoa 6.000 veces máis luz usándose ou desperdiciando 6.000 veces máis luz da que había hai 200 anos. Hai 200 anos a xente non usaba moita luz, pero agora estamos utilizando 6.000 veces máis. Hai poucos recursos cuxo uso aumentase de forma tan intensiva. Estamos falando do 20% da electricidade producida no mundo dedicada a iluminar, e estamos falando en termos económicos de 1,2 do PIB mundial en gasto dedicado a iluminar espazos públicos e privados. No último ano en que se fixo un estudio serio sobre isto a nivel a nivel mundial, pero feito pola Axencia Internacional de Enerxía, se estimaba que as emisións de gases de efecto invernadoiro asociadas á produción de luz equivalían ao que vedes aí, a de 4 países centrais da Unión, ou o 70% das emisións producidas por todos os vehículos lixeiros do mundo. Isto é por como se producía a luz en 2005 tamén, non? As cousas xa cambiaron algo. Non se ve moi ben esta foto porque temos aí, isto non é contaminación lumínica, é un sol maravilloso e perfecto, pero se nos está metendo luz branca e isto é unha foto de noite. Isto é unha vila galega, unha vila calquera, e é o que se ve pola noite. Se virades a foto original veríades moito máis oscuro todo, vale? Pero isto é pasada a medianoite en un lugar calquera. O único que ten isto de especial é que isto de aquí é a sede de Inditex, por aquí anda Mancio Ortega, pero polo demais é unha vila de 30.000 habitantes que está acendida pola noite. Sinto que non se vexa moi ben a imaxe para apreciar onde hai luz e onde non. Pero, se vos fixades nesta foto cando escurece un pouco máis, ou en calquera vila ou cidade na que vivades, hai un montón de cousas que estamos facendo que chaman a atención. Unha das cousas que chama a atención é que o ceo brilla moito máis do que debía brillar naturalmente. E estamos falando de centos de veces máis do que debía brillar naturalmente. Se hai nubes, o brillo do ceo se amplifica un montón. O ceo xa non é negro, o ceo é laranxa, nas cidades. Hai lugares que están tremendamente iluminados e ao mesmo tempo hai outros que están moi pouco iluminados, e iso xenera uns contrastes que non son positivos para a visión humana. Hai un montón de luz que entra nas vivendas, e a recomendación que lle dan a xente que baixa as persianas ou que se poña non sopa. Hai un montón de luz que vai hacia arriba, e hai outra cousa que é luz desvaldida, non hai por que iluminar as panzas das gaivotas nin dos avións, e hai outra cousa que se vos fixades vos chamará moito a atención. Esta foto está sacada desde un lugar alto, o lugar chamase Encesta, xa indica que é un sitio alto. Aquí hai un montón de fontes de luz que podedes ver. Non vedes a luz que emite a farola, é que vedes a farola, vedes a lámpada. E iso luz que está directamente viaxando hacia arriba. Sempre que desde un alto vexades as lámparas das farolas, estades vendo un montón de enerxía
que estamos desvaldindo en direcciones as que non lle sirven a ninguén. Todo isto forma parte do que é o panorama de iluminación habitual que temos. E este é un fenómeno que se agudizou nos últimos 30, 40, 50 anos. Hai 45 anos se podían ver as estrelas en moitas cidades no noso país, hoxe xa non. Quería ponervos algunhas imaxes para facervos unha idea gráfica da dimensión disto. Estas son fotos da Estación Espacial Internacional, están sacadas con cámaras normais, bueno, cámaras de 3.000 euros, pero que podes comprar nunha tenda se tes os 3.000 euros, non son cámaras científicas, nin nada especial. Podedes ver como brillan as luces da área metropolitana de Porto, de Galicia, Asturias, aquí tedes París e aquí tedes Londres, nunha foto sacada con unha exposición de un cuarto de segundo e 3.000 ISOs, que faguedes fotografía, isto non é unha cousa exagerada, non é unha foto aí de media hora de exposición. As cousas non se ven tan brillantes, pero se ven casi así. Esta é a luz que estamos lanzando hacia o espacio. Esta foto é tamén moi coñecida, esta é do ano 2014 e supoño que a veríades. Estas fotos teñen unha extraña beleza, teñen a extraña beleza dos incendios. Non se queda vendo o lume que é terrible. Nerón era un esteta consumado, e ao final estás vendo unha cousa que é tremendamente trágica. Si tuveches a experiencia de asistir de cerca a algún lume que fose máis alá das cachoeras de San Xoán, o teríades comprobado. Estas fotos non son feas e, sin embargo, nos están revelando unha realidade de desvaldimento, de despilfarro de enerxía, de consumo adicional ao que debemos e de emisión de gases de efecto invernadoiro que é relativamente preocupante. Esta é a cidade da Coruña, en decembro, o decembro do ano pasado. Esta é unha foto de moi baixa resolución. É unha foto que encargamos aos astronautas da Estación Espacial Internacional para facer o seguimento de algunhas cidades galegas, e a primeira que nos enviaron é da Coruña. Se ampliades, podedes ver con unha resolución insospeitada lugares que emiten unhas cantidades de luz brutais. Volverei sobre esta foto logo porque ten unha característica moi interesante. Estas son imaxes construídas con datos que un satélite dedicado especificamente a estudiar isto, o Suomi, está obtendo de todo o mundo. Aquí tedes Europa, podedes ver o mapa do desvaldimento enerxético, pero tamén o mapa da riqueza relativa do centro e da periferia. Non sei se vichedes a foto aquela de Corea del Norte e Corea do Sur, que é moi famosa, na que Corea do Sur desaparece do mapa ao non ter emisións luminosas. Aquí tedes as emisións luminosas que teñen origen en Galicia, norte de Portugal, Castela e Asturias. Estos mapas, estas imaxes, se as ampliades hasta o nivel de píxel, que son 500 metros, damos unha información moi certeira de onde estamos desvaldindo máis luz. Como podedes ver, quedan cada vez menos zonas escuras e iso plantexa un problema de biodiversidade e de corredores ecolóxicos bastante serio. A luz actúa como barreira para moitos corredores que antiguamente estaban vixentes, a través dos cales moitas especies se podían mover. Bueno, outra cuestión importante a ter en conta para temas de saúde é que en xeral estamos sobreiluminando. Nos non nos damos conta porque o sistema visual humano é malísimo en términos de memoria. Nos non recordamos canta luz había hai 10 anos, directamente. Casi nos parece que hai a mesma luz que había hai 10 anos, pero as emisións de luz no mundo están aumentando a un ritmo do 6% anual, entre o 4 e o 10% dependendo de zonas. Cada vez temos lugares máis brillantes ao noso alrededor, cada vez temos máis dentro de casa, e non somos plenamente conscientes de como imos aumentando a nivel luminoso. En términos xerais, estamos utilizando moita máis luz para ver da luz que é necesaria para ver ben. Iso non quere decir que non podamos ver con esa cantidade de luz. Podemos, porque o ollo humano ten un rango dinámico grandísimo. Podemos ver con moita luz e con moi pouca. Pero o que estamos facendo é subir cada vez máis o nivel de luz. Bueno, este é Swarovski. Estes garis tamén, digámoslo todo, casi todas as superficies comerciais teñen unos niveis de iluminación tremendamente altos. Este é un proceso realimentado positivamente. Coa luz pasa unha cousa moi curiosa. Como vos comentaba, o sistema visual humano non é quen de lembrar que luz tiña onte. E se intentas saber canta luz hai aquí e dar un número, casi sempre te equivocas.
Hasta os que traballan en iso se equivocan. Cambio, o sistema visual humano é moi bo detectando contrastes. Nos vemos porque as cousas brillan de forma distinta. E temos grupos de células neuronais encargados de incrementar o contraste, encargados de decirnos que esa pequena diferencia de grises que hai indica que hai unha fronteira e iso é interesante. E nos vemos que vemos contrastes. Vemos moi ben os cocientes de luz, as diferencias de luz. Non sei se estou facendo algo ou molesta. Procuro non moverme. Vale. Non sei se sería o móvil que está, pero ahora xa non está cerca, non? Pois non vemos, non apreciamos. Espera que estou aquí ligando a antena. Pilas. Espera, que a mellor deixa ver. Sigue facendo ruido, sí. No. Vamos complicando a cousa, pero ben. Pois vos comentaba que como detectamos moi ben diferencias de luz, hai un proceso que se está dando en todas as cidades que é un proceso infernal. E é que, cando no barrio de al lado o teu poñen un nivel de iluminación un pouco máis alto que o que tiñas ti, o teu barrio automáticamente parece escuro. E é que parece escuro. Incluso os que sabemos que non é máis escuro, cando o vemos máis escuro. Porque o noso sistema visual amplifica o contraste e nos di que o normal é ese nivel máis alto. Entón, se está producindo un proceso encadeado de demandas de máis cantidad de luz, máis cantidad de luz, máis cantidad de luz, ao que os concellos están respondendo de unha forma bastante directa. É dicir, se está instalando cada vez máis. E iso leva a un proceso no que é difícil parar, porque somos capaces de aguantar moita máis luz todavía. Temos un marxen moi grande para ainda chegar alá. Fixados en números, que mellor non din nada as unidades, os luxes ou así, pero en números nos podemos ver con unha milésima de lux, de luz. Coa luz das estrelas podemos ver. A iluminación normal que debería ter unha rúa son 10 lux. A iluminación que podes ter na casa, na sala, son 100, 200 luxes. Hoxe, a mediodía, aí fora, a luz que había no chan podían ser 100.000 luxes. Nos podemos ver desde con unha milésima de lux hasta con 100.000 luxes. Ahora mismo, nas superficies comerciais que temos, en moitas partes das cidades temos 50 luxes, 80 luxes nas beiras rúas. Hasta 100.000 podemos subir un montón. Con 5 chegaba, con 3 chegaba. Chegaba. Fomos subindo de 3 a 50 e nos queda hasta 100.000. Bueno, vou pasar moi rápido isto. Son cifras de un grupo de investigación da Complutense de Madrid que, analizando críticamente diversas fontes, chegaron á conclusión de que estamos gastando moita máis luz da que deberíamos no Estado español. Temos un gasto en potencia por habitante, en consumo por habitante moi superior ao resto de países centrais da Unión. Temos máis farolas por habitante e máis farolas por metro cuadrado construído que calquera dos países centrais da Unión, e temos farolas máis potentes que calquera dos países centrais da Unión. Hai humoristas en todo o mundo, pero da vila, que pillaron isto moi ben. Normalmente, con ocasión do alumbrado de Nadal, saca aí un par de cousas que pillan moi ben o que está pasando. O da Estación Espacial nos fixo gracia porque usamos a Estación Espacial precisamente para caracterizar este fenómeno. Bueno, outra cousa que vos quería comentar é que a forma que temos de iluminar hoxe en día moitas veces non axuda a ver. A xente que sodes daqui de Santiago, se estades polo barrio de Fontiñas, veredes unha especie de fluorescentes azuis que hai na rúa principal que vai á área central, que intentan sinalar os pasos de peóns, pero que o efecto que consiguen é o que se chama light clutter, unha confusión total da luz, de forma que se ti vas por aí non sabes que é o que está pasando, si hai un paso de peón, si non hai un paso de peón, si é que hai unha iluminación un pouco extraña, sin máis. Esta é unha das zonas que tivo máis accidentalidade de peóns en Compostela, curiosamente. Quen diseñou estas luces, hai dúas a cada extremo do paso de peóns, eu estou seguro que fixo coa mellor vontade do mundo, dicindo, vamos a sinalar moi ben que por aquí pasan peóns. O resultado que se consigue con este tipo de intervencións é dificultar o procesado da información visual dos humanos. E isto o temos en todas as nosas vilas, en un sitio tras outro. Isto que tedes aquí é o lugar onde eu traballo,
que para escarnio dos que traballamos en contaminación luminosa temos unos focos halóxenos así que apuntan de frente, de forma que cando entras pola noite non é xa que pode haber alguén que quere roubarte a carteira, é que pode haber unha manada de elefantes e pasarías polo medio deles sin darte conta de que estabas pasando, porque isto xenera un cegamento, un deslumbramiento en castelán brutal. Exemplos destos veredes en todos os sitios. Xa máis preocupante, bueno, o tema este dos deslumbramentos é importante desde o punto de vista da seguridade vial, máis importante desde o punto de vista medioambiental é que estamos invadindo espazos que non deberían estar iluminados. Isto é parte do Parque Nacional das Illas Atlánticas, isto é a costa norte da illa de Cortegada, un lugar protegido. As luces da costa, pois, podedes ver a influencia que teñen. Isto é ONS, isto son as propias luces do curro. Isto de aquí tamén é a zona de Cortegada, Carril. Hai focos de LED teóricamente diseñados para evitar o furtivismo nos bancos de cultivo que iluminan, isto son as 3 da mañana, un día que estábamos medindo, que iluminan hasta 3 metros ou 4 de fondura con unha cantidad de luz tremenda. E a consecuencia disso estamos alterando o medio natural. Isto de aquí é cerca de Coroso, en Ribeira, bueno, podía ser calquer lugar do noso país. Isto é unha pequena corredoira que literalmente non leva a ningures, porque xusto detrás de aquí hai unhas rochas e xusto detrás está o mar, que ten unha farola de sodio aí allada que está iluminando unha zona bastante amplia durante toda a noite, durante todos os días. Ben, un pode pensar que isto non fai daño, e aos humanos nos fai moi pouco daño, salvo que os habitantes dese concello están pagando a factura desta luz e de moitas outras, dese concello e de todos. Isto non é unha observación sobre de Ribeira, pero isto ten uns problemas tremendos desde o punto de vista medioambiental a nivel micro. Isto non va a producir, isto en concreto non va a producir ninguna extinción masiva de especies como podía facer un meteorito que cae, pero cada vez que encendes unha luz destas atraes unha cantidad de biomasa de artrópodos, de insectos brutal aquí, e atraes arácnidos que van detrás deles, e atraes algunos reptiles, e atraes morcegos, non a todos. Hai algúns morcegos que son capaces, os de voo rápido, que son capaces de cazar moi eficazmente no entorno dos farois, pero hai outros que non. A todos aqueles animais cuxa supervivencia en un contexto de depredador-presa estaba basada na camuflaxe e na pouca luz pola noite, os expulsas desta zona ou son comidos polos depredadores que o teñen facilísimo. Cada vez que encendes unha luz nun entorno natural, estás rompendo reglas do xogo da vida. Non pasa nada a maior parte das veces, porque o sistema se pode reequilibrar. Pero se vos preguntades por que non vedes vagalumes, lucecús ou luciérnagas desde hai moitos anos, unha das razones documentadas é porque os niveis luminosos que estamos utilizando imposibilitan a comunicación visual. A maior parte das luciérnagas con 0,2 luxes deixan de encender e nos estamos metendo 10, 15, 20 luxes. Aquí podía vir tranquilamente sobre unos 30 ou así. ¿Vale? Está documentado a influencia da iluminación artificial como elemento disruptor de procesos de reproducción, de alimentación, nos equilibrios depredador-presa, de orientación, de migracións. Hai un montón de literatura científica sobre isto. Cada vez que se estuda unha especie e se estuda que pasa ca iluminación artificial, descubrimos que lle estamos cambiando as reglas de xogo e non sabemos todavía que consecuencias ten eso a medio e longo prazo. Sabemos que a forma que temos de iluminar parceliza os espazos naturais. Sabemos que hai especies que non atravesan barreiras de luz, polo tanto non van a atravesar vías permanentemente iluminadas. Sabemos que outras non teñen tanto problema. Sabemos moitas cousas a nivel de especie e de aspectos concretos do comportamento da especie, algo sobre comunidades en puntos determinados, algo sobre relación entre comunidades de distintas especies e moi pouco sobre ecosistema global. Este é un campo que está sufrindo un boom de publicaciones científicas bestial nestes momentos. É imposible xa seguir o ritmo de publicación. Solo como curiosidade, estímase que a maior parte de especies superiores do mundo son nocturnas e ademais son especies que empezaron a desenvolverse despois do que foi o desenvolvemento de especies diurnas. É dicir, a vida colonizou primeiro o espacio do día e cando se acabaron os espazos libres aí foi colonizando os nichos da noite. Bueno, e outra cosa que estamos facendo que ten que ver tamén coa
cuestión de saúde é cambiar dunha forma non demasiado controlada as cores da noite. Mais ou menos aquí podedes ver cores. Fixadevos, estos son cores típicas que temos durante o día, durante un período día-noite. A mediodía temos un ceo azul, azul-branco, temos azuis un pouco máis saturados a media tarde e pola mañana, e nas horas do crepúsculo inmediatamente posteriores temos un cambio espectral importante. Pasamos de ter azules a ter vermellos. Está moi estudiado porque isto é así e algo que os nosos estudantes en física en terceiro teñen que saber e se non se quedan para os exámenes de xullo, que ahora xa non hai os de setembro. Fixadevos que a vida no planeta Terra evoluiu baixo este ciclo diario non só de cantidade de luz, moita luz polo día, 130.000 luxes, casi nada pola noite, unha milésima de lux, sino con estas gradaciones de cor. Estas gradaciones de cor nos están indicando de que está composta a enerxía que nos está chegando. A enerxía electromagnética en banda visible e a enerxía luminosa, a enerxía electromagnética en banda visible, provoca enerxía que se pode utilizar para procesos biolóxicos e ademais é fundamental como elemento transmisor de información. Grazas a que podemos ver, podemos atopar oportunidades e ver de lonxe ameazas. Bueno, este foi o decurso do día e da noite durante os miles de millóns de anos nos que hai vida no planeta. Isto cambiámolo de forma antropocénica, que dirían hoxe, nos últimos 40 anos e moito máis nos últimos 20 anos. E un proceso do que non somos colectivamente moi conscientes. Aquí tedes a imaxe antes da Coruña. Fixadevos que desde que eu era pequeno tiñamos lámparas de sodio, estas lámparas alaranxadas que dan ese tono tan bonito coa pedra e que son moi parecidas á luz do solpor e moi parecida á luz do lume, a luz co que a humanidade conviviu desde que empezou a iluminar. A primeira vez que iluminamos sin lume foi hai 150 anos. Todo o resto da nosa historia iluminamos con lume. A composición espectral do lume non é moi diferente da composición espectral da luz que hai nos solpores e nas primeiras horas da noite. Esta luz blanca, fría, que algunos chaman luz ácida, e que podedes ver xa na Coruña e podedes ver en Compostela coa instalación de LEDs brancos, é luz típica do día. Luz típica das horas centrais do día. Isto se describe técnicamente con un concepto que se chama temperatura de cor. Se fala de luces cálidas e de luces frías. As luces cálidas se lle chama así as que teñen tonos máis alaranxados e frías as que teñen tonos máis fríos, máis agresivos. Fixadevos, a luz do solpor é moi parecida á luz das bombillas que utilizamos toda a vida. As incandescentes, as halóxenas, logo as lámparas de sodio, e, sin embargo, hoxe estamos metendo luz tremendamente branca nas nosas cidades. Non sei se na vosa casa pasaba, na miña casa nunca supen por qué, tiñamos sempre bombillas nas habitacións e na cociña e no baño había un tubo fluorescente. Eu nunca entendín moi ben o do tubo fluorescente, pero había que poñer na cociña e no baño un tubo fluorescente. Aforraba, pero tamén te decían que se o encendías e o apagabas se estropeaba antes, non sabías moi ben se encender, apagar, cando salías que facer, non? Eu hoxe, despois de casi 40 anos de vida profesional e os últimos dedicados a iluminación, sigo sin saber por que puñamos tubos fluorescentes no baño. Na cociña, sí, na cociña acabei entendendo un pouco por qué. Hoxe estamos metendo cousas moi parecidas a tubos fluorescentes nas casas, aínda que menos, e nas cidades, moito. E isto ten relevancia para o que vos vou contar a continuación. Aquí tedes exemplos, bueno, non se ve moi ben, pero das bombillas de sempre, das de baixo consumo que xa eran un pouco máis frías e de moitos LEDs ou bombillas de baixo consumo máis estilo cociña ou baño que estamos metendo xe nas rúas. Sabemos que os seres humanos non nos gusta este tipo de luz fría cando o nivel de luz é pequeno, sabémolo desde hai casi un século. E, sin embargo, o que estamos facendo hoxe é instalar luz fría en sitios onde antes tiñamos luz cálida. Esta é unha rúa de Compostela, no meu barrio, no barrio de San Pedro, na que puxeron, a rúa do Mes Santo, na que puxeron LEDs tremendamente fríos. E se ides por ali, non sei se o cambiaron xa, porque houve moitas protestas cidadáns, dá medo, dá un pouco de tal. Decía David Trueba que a temperatura de cor é, como todo aficionado ao cine sabe, un estado de ánimo. Ti cando ves unha rúa así, dices malo, malo. Aquí hai un psicópata ou un alien ou algo aí tal. Nunca iluminamos as nosas rúas desta forma. Salvo alguna cidade europea que usaba fluorescentes, nunca iluminamos as nosas rúas con luz como a que hai a mediodía.
Nunca iluminamos as rúas así. Estamos empezando a facelo agora. Non é raro, porque sabemos que os humanos estadísticamente non nos gusta ese tipo de luz, que desde Nova York hasta Roma, donde están instalando esta luz, donde antes había esta, e hasta o Vaticano, donde están instalando esta para que a xente poida ler con luz do día a calquer hora, ou nas cataratas do Niágara, donde o que eran unhas preciosas formacións naturais baixo a luz da lúa, hoxe podedes ver isto, ou no Ézaro, ou seguramente que veríades en algún lado, sobre todo en Castela, ermitas fucsia. Fucsia é un novo tono básico que hai. A combinación de LEDs azuis e vermellos son os que salen máis baratos e permiten iluminar a menos custo. Estamos cambiando así o noso entorno. Para nós pode ser un divertimento, pero para toda a vida que hai alrededor destes espazos é unha cousa un pouco distinta. E por último, antes de contaros de saúde, estamos perdendo o ceo. Eso seguramente é o que máis escoitache desea, ao feito de que facer brillar o aire fai que perdamos a vista das estrelas e cousas que Van Gogh podía ver no seu tempo en cidades que estaban relativamente ben iluminadas, hoxe témolas perdidas. Se intentas ir a algún lugar onde Van Gogh fixe un cuadro nocturno e ver o que el viu, estás perdido. O café sigue en Arles, pero o ceo xa se foi. Hoxe, o 60% das persoas da Unión Europea non poden ver xa a Vía Láctea e, se queredes os datos do último estudio, as zonas vermellas estas de Galicia, Portugal e Asturias son lugares onde non podemos ver a Vía Láctea xa en verán, unha Vía Láctea moi brillante, e as zonas amarelas son as zonas nas que non podemos ver a Vía Láctea en inverno, salvo con moi boa sorte. Esta zona amarela vai desde Ferrol hasta Lisboa. Podes ir de Ferrol a Lisboa sin ver a Vía Láctea invernal. Bueno, que ten que ver todo isto con saúde? Hoxe hai unha preocupación no ámbito das ciencias da saúde basicamente con tres cousas, que vos comento brevemente. Unha delas, e empezo pola máis lonxana a nos, e ao mellor parece máis anecdótica, polo papel que a iluminación artificial está xogando na dispersión, na propagación de determinadas enfermedades ligadas a vectores insectos, sobre todo nos trópicos, tanto chagas como malaria, o estarse producindo unha electrificación acelerada de zonas que están empezando a poñer iluminación artificial durante toda a noite con luz moi branca que emite moito nas bandas do azul, que son as bandas as que son máis receptivas a maior parte de especies de insectos. Esas luces están funcionando como facendo un efecto aspiradora, que se chama, e na medida están atraendo un montón de insectos das áreas cercanas desde distancias bastante grandes, están incrementando a densidade, e na medida en que correlacionas a posición das luces coa posición das casas, podes pensar que pode haber un risco maior de determinado tipo de infecciones. En Chagas está demostrado xa que a frecuencia de aparición do insecto que transmite nas casas correlaciona de forma moi clara coa existencia ou non de luz artificial, tanto no tempo, desde que se empezou a poñer luz, como na distancia que hai. Ese é un tema que a mellor a nos aquí nos queda un poquinho máis lonxe. Os temas que nos poden quedar máis cercanos en canto a luz e saúde son dous. Os danos que podan estar facendo estas novas fontes de luz a ollo humano e os danos que poda estar facendo o incremento dos niveis de iluminación artificial e que a luz sea máis fría na regulación dos ritmos do noso corpo. Empezando polo segundo, porque é o que está máis traballado, durante moito tempo nos fixamos sobre todo en que os animais, os humanos, éramos capaces de manter unha independencia moi grande con respecto ao noso medio. Podíamos manter unha temperatura corporal con independencia do que estuvese pasando fora, unha certa presión arterial con independencia dos cambios de presión. E durante moito tempo nos fixamos sobre todo en iso. E lle dimos moito valor a mostrarse, a capacidade que temos de manternos sin cambiar en un entorno que cambia. Cando a xente empezou a ver un poquinho máis en detalle como funcionamos os humanos, todas as especies, descubriron unha cousa curiosa, e é que temos ritmos diarios. En moitas variables fisiolóxicas, en prácticamente calquera variable fisiolóxica que se te ocurre estudiar, incluso comportamentales ou cognitivas, non funcionamos igual ás mesmas horas do día. Sobre esa constancia que temos, a independencia do medio, temos tamén un ciclo que vai co día. Non é nada extraño se o vedes desde unha perspectiva evolutiva. Se estás en un mundo cambiante, é bo ser independente,
pero non é a forma máis eficaz de gastar enerxía ser absolutamente independente. Por exemplo, se vas a estar sin actividade durante un tempo longo, non parece moi sensato que teñas ao teu corpo cargado de hormonas para exercer forza física. Se en unha época do ano estás menos proclive a coller determinado tipo de enfermedades, o sistema inmunitario pode non ter que estar traballando 100% aí. O que se descubriu é que moitas variables de interese que van desde tempos de reacción, coordinación, presión arterial, temperatura central corporal, temperatura periférica, oscilan con un período de un día. Aquí tedes, por exemplo, a concentración de unha hormona que é melatonina en sangue, ou a de cortisol ao longo do día, ou temperatura central, etc. Isto se lle coñece como oscilación circadiana. Eu a primeira vez que escoitei o de oscilación circadiana, ou de ritmo circadiano, isto debe ser era por prexuicio, a mí se me encenderon as alarmas, porque circadiano ou soa a secta ou a unha tribu aliada dos Klingon, unha cousa así deses os circadianos, ¿no? Algún colega na facultade decía os circadianos. Circadiano quere decir que ten unha duración semellante a do día, e hoxe sabemos que a maior parte de funcións corporais, desde o nivel de expresión xenética, desde o nivel molecular ata o nivel de señais neuronais, ata o nivel de variables macroscópicas como a presión arterial que podemos medir, oscilan con esa periodicidade. Tamén se sabe que esa periodicidade está controlada desde un conxunto de neuronas no núcleo supraquiasmático, que non son moitas, unas 20.000 ou así, que oscilan ao longo do día con ese ritmo, e tamén se sabe que en ausencia de ningún estímulo externo, o período promedio nas persoas destas variables é un pouquinho maior de un día, 24 horas.2, unos 12 minutos, por aí, unha cousa así. O cal quere decir que se nos deixan en ausencia de cualquier estímulo externo, o noso corpo, por exemplo, a fluctuación da presión arterial ou a concentración de melatonina en sangue, que actúa como hormona que indica ao corpo que entras en período de descanso na noite e vas apagando os circuitos para dormir, se iría desaxustando progresivamente co día. Se o noso período un pouquiño maior, co paso do tempo se iría desaxustando. E hoxe se sabe que os contactos sociais que temos, a alimentación, a realización de exercicio físico e a luz son sinais que utiliza o noso cerebro para poñer en hora ese oscilador. E que a máis importante que temos é a luz. O ritmo libre de oscilación que temos se axusta ao día de rotación terrestre de 24 horas basicamente porque nos chega a luz. Básicamente porque entra a luz polos ollos. E iso indica que comezou o día. Iso tamén dá unha pista interesante para as estacións. En que se traduce, por exemplo, en que con luz bloqueas a produción de melatonina rapidamente. A melatonina é unha hormona que ten un montón de funcións no organismo humano, desde antioxidante e oncostático hasta, eso sin actuar con receptores, ata sinalar aos órganos do corpo que estás no período de noite biolóxica e, polo tanto, entras nese período de descanso e o seu ciclo de producción comeza cando oscurece, ten un máximo nas horas centrais da noite e se perde cando amanece. Hoxe sabemos que se nas primeiras horas da noite te metes un chupinazo de luz, encendendo unha luz moi potente na casa e estando 15-20 minutos, a produción de melatonina se retrasa. Se pode retrasar media hora, se pode retrasar unha hora, e ademais a cantidad de melatonina en sangre vai a ser menor que a que terías normalmente. E tamén sabemos que se pasado o momento de mínima temperatura corporal tes outro pulso de luz, o ciclo se adianta. A produción de melatonina cae e o teu corpo se prepara para o día. Esta é un fenómeno moi ben estudado en canto a como se produce. A xente que traballa en fisioloxía e que traballa en clínica de algunas enfermedades correlaciona as alteracións dos ciclos de producción hormonal coa prevalencia maior ou menor de determinado tipo de patoloxías. E o problema que hai é que o mecanismo regulador que temos é a luz para eso. Durante moito tempo, este é un dibuixo de Cajal da retina, sabes que a luz entra por aquí abaixo, atravesa estas capas de fibras transparentes e chega aquí aos fotorreceptores, os bastóns e os conos. Durante moito tempo se pensou, porque se sabía que isto pasaba,
que a clave eran os conos e os bastóns. Nos de alguna forma veíamos, ou aínda que non víramos, o noso cerebro recibía información destas células xa coñecidas, e con eso, de alguna forma, mediante algún proceso de elaboración desa información, o noso cerebro chegaba á conclusión que era de día. Pero a realidade é moitísimo máis interesante. Hai moito tempo, Killer, en Reino Unido, descubriu que algúns ratos de experimentación xenéticamente modificados que non tiñan conos nin bastóns tiñan o reflexo de contracción pupilar. Sabedes que se vos enchufan unha linterna se contrae a pupila. Bueno, pois modelos animais en laboratorio que non tiñan os fotorreceptores coñecidos tiñan reflejo pupilar. E Killer chegou a pensar que debía haber un terceiro tipo de fotorreceptor nos mamíferos, non coñecido. Ese descubrimento quedou nos caixóns. Foi publicado, pero ninguén seguiu esa vía de experimentación, ata que a finais dos anos 80 do século pasado empezou a haber unha evidencia amplísima de que o noso corpo respondía á luz de forma que os conos e os bastóns non podían explicar. Por exemplo, a luz que máis fai que se bloquee a produción de melatonina non coincide coa luz que excita máis unos conos ou outros ou os bastóns. Non coincidía. E moitos experimentos de laboratorio demostraban que para un montón de procesos fisiolóxicos a nosa sensibilidade dependía de unha luz azul, de un conxunto de longitudes de onda de luz azul que non coincidían para nada cos conos e cos bastóns que nos dan sinal visual. No ano 2002, Berson e o seu equipo na Universidade de Brown en Providence descubriron que unhas células que se pensaba que servían para outra cousa eran eses receptores que nos faltaban por coñecer. Fixadevos, os sinais eléctricos que veñen de conos e bastóns se combinan de forma complicada en varias capas de células, horizontais, bipolares, amacrinas, e chegaban ao final aquí a estas células que son xusto as anteriores a mandar o sinal polo nervio óptico ao cerebro, as células ganglionares. O que descubriu Berson é que entre un 3 e un 5% das células ganglionares que temos os mamíferos non soamente procesan señais eléctricas que lle chegan de conos e bastóns, sino que elas mismas detectan luz. E detectan xustamente esa banda do azul de luz que fai que se regulen moitos dos procesos fisiolóxicos do noso corpo. E o seguinte que descubriron é que esas células que detectan directamente luz, que se chaman ganglionares retinianas intrínsecamente fotosensitivas, os seus axones non iban ás zonas do cerebro nas que se procesa o sinal visual, sino que iban directamente ao núcleo supraclasmático do hipotálamo, que é desde onde se regula o ciclo diario de operación. Hoxe sabemos, por experimentación en modelos animais e por experimentación en humanos, que tanto o sinal de conos e bastóns como das ganglionares é o que regula un montón de procesos rítmicos no cerebro que van desde a evolución da produción de melatonina hasta a contracción da pupila. Cando vos pegan un flash de luz e a pupila se contrae, esa primeira contracción é polos conos e os bastóns, pero logo a pupila se queda en un certo tamaño. Son as células ganglionares que están recibindo a luz pola súa conta as que fan que a pupila vos quede a ese certo tamaño pasado o primer flash de contracción. Que este sinal o que regula ou o que pode modificar os ciclos naturais de alerta, que regula e pode modificar o ciclo natural de sono e que regula en modelos animais períodos de actividade ou de descanso. Vale. A seguinte cuestión que vos quería comentar, e xa con isto para rematar, é que determinado tipo de tumores tiñan unha prevalencia maior da que se podía explicar de acordo con causas clásicas. E xa nos anos 80 empezou a moverse a hipótese de que a iluminación artificial que correlaciona espacial e temporalmente con determinados tipos de cancro, de mama ou próstata, podía ter unha relación coa luz máis profunda da que sospeitábamos. A principios dos 2000, despois do descubrimento de Berson, se fixeron un montón de probas clínicas
e algúns estudios de cortes para comprobar se esta hipótese, a hipótese de que determinados tipos de cancro poden ver, a súa prevalencia pode verse aumentada por pautas incorrectas de iluminación, tiña alguna consistencia ou non. O resultado é que ten unha consistencia, sin estar probado totalmente, suficientemente fonda como para prestarlle atención a ela. O resultado foi a posición da OMS no ano 2010. No ano 2010, a Organización Mundial da Saúde, a través do Instituto Internacional para a Xencia Internacional para a Investigación do Cáncer, fixo un estudio sobre se traballar polas noites, traballar a turnos, podía ser un factor de risco carcinogénico. E as conclusións foron tremendamente interesantes. Son 150 páxinas de metaanálise de estudos previos feitos clínicos en animais e epidemiolóxicos. A conclusión a que chegaron é a seguinte: en humanos, o feito de traballar pola noite e con luz non está totalmente demostrado. E non iba a decir lo siguiente, sino lo anterior. É dicir, non podemos excluir que haxa aí algún factor que se nos está escapando. E, polo tanto, non podemos decir que efectivamente é a luz. Pero, por todos os demais estudos feitos, a luz é un axente coadjuvante tanto na aparición como no agravamento de determinado tipo de tumores. En animais experimentais, en cambio, e me refiro a ratos aos que se lle trasplantan tumores humanos e se regan con sangre humana, en ese contexto experimental, para a Organización Mundial da Saúde hai evidencia suficiente de que a luz durante o período que debía ser de oscuridade é carcinogénica. E evidencia suficiente o maior nivel de evidencia que pode ter a ella. Como conclusión, o que fixeron foi clasificar no grupo 2A o traballo por turnos pola noite que conleva a disrupción da ritmicidade circadiana. Grupo 2A quere decir que é probablemente carcinogénico. É máis que posiblemente carcinogénico e menos que seguro. Ben, isto é así, simplemente quero comentarvos que cando a OMS clasifica algo como probablemente carcinogénico, grupo 2A, non está falando nada que teña que ver coa virulencia do axente ou coa peligrosidade do axente, senón coa certeza relativa que temos de que ese axente pode producir determinado tipo de patoloxías se se dan as condicións adecuadas de exposición. Ninguén vai morrer de cancro por estar debaixo dunha farola 3 anos da súa vida. Aínda que o risco relativo de determinados tipos de cancro, se traballas con iluminación nocturna durante 30 anos da tua vida, sí que parece relativamente probado. Me explico? Entón, o problema disto é que é moi difícil de transmitir públicamente, porque hai que facer un montón de matices, e de decir que a luz non fai nada, que é absolutamente incorrecto, a decir así, sin anestesia, a luz produce cáncer, na dinámica dos medios de comunicación non hai término medio, non? Por iso desto podemos falar en auditorios así, pero é moi complicado facelo en outros. Bueno, acabo xa. Nos falta un montón de coñecimento en isto. Non temos tempo para saber que é o que sabemos e que é o que non, porque habría moitísimo que falar, pero temos moitísimos datos epidemiolóxicos sobre o efecto disruptor da luz na saúde humana e temos un montón de estudios concretos sobre aspectos moi concretos de disrupción da fisioloxía. Pero non somos capaces de saber cal é a relevancia clínica que ten todo isto. Me explico? En estos momentos. E non temos valores umbrais. Non estamos en condicións de decirle a xente que non lle vai a pasar nada por ter a luz encendida no seu dormitorio. E tampouco estamos en condicións de decirle cuánto pode estar encendida ou non. Me explico? Isto nos está poñendo en unha situación un pouco complicada, porque é un risco que existe, e non hai moita dúbida sobre iso no mundo profesional, pero é un risco do que nos falta coñecimento para poder actuar sobre el con coñecimento de causa. Hai dúas cousas que sí sabemos. Esas vos las podo decir ainda que non seja profesional de ciencias da saúde, porque están de acordo todos. Unha, necesitamos, acordadevos dos 130.000 luxes polo día e unha milésima pola noite. Hoxe nas nosas casas estamos así. Nas nosas casas estamos entre un lux e 400. Cando traballamos, a maior parte de nós estamos entre un lux e 400. Todos os nosos ancestros estaban entre unha milésima, aquí hai unha 10 milésima, pero poñede unha milésima, e 130.000. Estamos, e hai moita preocupación por iso, progresivamente baixando o contraste dos nosos días e as nosas noites.
O corpo necesita fisiolóxicamente moita máis luz polo día que lle entre polos ollos para estimular as ganglionares e necesita moita menos luz pola noite. E nós estamos indo no sentido contrario, igualando pola mitade. Entón, dúas recomendacións nas que hai consenso hoxe son: intentade recuperar o contraste lumínico, é dicir, iluminade ben polo día, iluminade moito polo día na casa, saír a dar unha volta por aí, que a luz vos den nos ollos durante tempo, mirade pola ventana, non vos enclaustredes en interiores de 300-400 luxes todo o día, como facemos os que investigamos en isto, e pola noite baixade o nivel de luz o que poidades. Subir o nivel de luz polo día e baixar o nivel de luz pola noite é un dos grandes descubrimentos dos últimos 10 anos. Descubrimos que o mellor para a nosa especie son os ciclos de luz e oscuridade que tuvo durante 1 millón de anos antes. Tal non sorprende moito. E outra recomendación sobre a que hai consenso, a Asociación Médica Americana, a OMS, as axencias europeas, é diminuir o contido de azuis polas noites. As células ganglionares son moitísimo máis sensibles á luz azul. A luz blanca fría ten moita luz azul. A luz cálida, a luz que temos aquí, esa, é por aí, esa non ten ese contido de azuis e é moito máis difícil interferir coas ganglionares utilizando tonos como o do lume ou das bombillas de sempre que interferir con este branco de aquí. Este branco de aquí é o branco de mediodía. Os fabricantes de pantallas e proyectores fan que este branco sexa o mismo branco das nubes, dos cúmulos, nun día soleado de verán. Esta é a luz do día. Esta luz pola noite vai facer que durmades máis tarde, e iso está medido, vai facer que o vosso sono sexa máis inestable, e iso está medido, vai facer que a vosa concentración de melatonina en sangue sexa un pouco máis baixa, e iso está medido. Como se pode compensar? Ben, hai filtros de software que te permiten baixar a temperatura de color aquí e facelo máis cálido, e hai tamén empresas que están aproveitando todo isto para vendervos filtros de plástico e cobrarvos 50, 60, 80 euros por filtros que a veces funcionan e outros que medimos non funcionan. É moi urxente que teñamos investigación científica, clínica, sobre todo este tipo de temas. E moi urxente quero decir que en 10 anos deberíamos saber moitísimo máis do que sabemos agora, porque senón vai ser un terreno moi abonado para a especulación tamén económica. E perdón por esta ruta.